A PO308, o seu paso por Poio, contará con tres pasarelas, un aparcamento e melloras nos cruces e paradas de autobuses como obras previstas dentro dun plan que pretende incrementar a seguridade viaria. Os sometemos a información pública dous proxectos de dúas novas sendas entre Fontela e Combarro e Combarro Chancelas e Samieira. O objetivo, como decía, é reforzar a seguridade viaria e pensar fundamentalmente nos usuarios vulnerables e facilitar os desplazamentos cotías dos veciños, principalmente no Concello de Poio. En total, investiránse 800.000 euros para a construcción de 4 kilómetros de sendas peonis. Fontela con Barro é unha nova senda de 1,5 kilómetros, dende San Xoán de Poio ata a travesía de Combarro, ata o acceso da praia de Padrón. Aproveitaremos para habilitar un miradoiro e tamén para realizar paradas de bus con refugios e tamén melloras de interseccións. E a senda con Barro Chancelas e Samieira son 2,6 kilómetros de nova senda. A senda entre Fontenla e Combarro dará servicio, entre outros, o IES de Poio, o Colexio Público Isadora Riestra, a Praia de Padrón e a Infraestructura Deportiva da Seca. O tramo entre Combarro e Samieira afecta a Vila dos Hórreos, o CEIP Chancelas, o Cemiterio e as praias de Chancelas, Ouriceira e Covelo. As obras executaránse ao longo do 2019 e prevese que se finalicen no 2020. Agardamos poder que estean todas executadas ou en obras no 2019 e rematadas totalmente no 2020. Tamén dentro do plan Sendas para Pontevedra se inclúe a intervención na Estrada de Alba. Esta obra daría resposta á demanda recorrente de seguridade viaria nun treito que empregan cada vez máis peregrinos que seguen o camiño portugués. Paralelamente no plan de sendas na comarca de Pontevedra, tamén estamos a actuar noutras sendas, noutras estradas, en concreto aquí en Pontevedra, na PO225, Alba e San Caetano. Son 600 metros de novas sendas no contorno da capela de San Caetano e do río Rons, onde incidiremos na seguridade viaria non só dos veciños, senón tamén fundamentalmente dos peregrinos, porque estamos a falar dun itinerario que forma parte do camiño portugués. Este proxecto é complementario á programada variante de Alba.